Agustín Fernández non seguirá como secretario xeral do PSDG-PSOE de Pontevedra, así o comunicou esta mañá. Foi unha decisión que tomou hai tempo e que considera necesaria polo ben do seu partido. En Pontevedra sempre tuvemos a costumbre de diferenciar o candidato do secretario xeral, excepto no meu caso, e creo que agora a experiencia nos di que é mellor seguir diferenciando, porque o partido necesita moito tempo e a portavocía municipal, a candidatura tamén necesita moito tempo. Por lo tanto, eu creo que a miña obriga é centrarme no grupo municipal, impulsar o grupo municipal. Estamos a ano e medio dunhas eleccións, necesitamos meterlle toda a pasión que poidamos ao grupo municipal, e iso implica que o partido quedaría desatendido, non? Entón, a mellor solución, desde o meu punto de vista, é que outro compañeiro ou compañeira pois opte a Secretaría Xeral e, a partir de aí, coordinarnos e traballar coordinadamente para fortalecer o partido. Fernández di que de momento seguirá exercendo as súas responsabilidades dentro do partido. Claro, eso sin duda, non? Eu teño unha responsabilidade como responsable do grupo municipal, vou na exercer, e ademais vou na exercer con toda a pasión do mundo, porque creo que o partido está en un bon momento e que pode arrancar un mellor resultado no ano 2019, e esa ten que ser a nosa folla de ruta, non? Mellorar os resultados do ano 2015, e para eso a executiva vai a contar comigo para todo o que me necesite. De cara aos vindeiros comicios do 2019, non descarta presentarse ás primarias do PSOE para ser o cabeza de lista do seu partido. Se a pregunta é se teño pensado presentarme, eu digo que eu non descarto esa opción, non? Habrá unhas primarias, supoño que polo verano, un pouco antes do verano, un pouco despois, e aí haberá que decidir, non? Pero é unha opción que aí sí que non a descarto, non? Despois, pois a vida e as cousas da política poden levar por outros camiños, non? Pero esa opción está viva, sí. Para Fernández, o 2019 será un ano clave para o PSOE, un ano onde considera que o seu partido pode ter moito que dicir despois de todas as disputas internas. Bueno, o Partido Socialista ven de pasar un proceso a nivel federal intenso, non? Con unha crise importante que nos tuvo todo o ano 2017 metido en procesos de renovación interna. Eu creo que o Partido Socialista ten moito campo na capital, aquí en Pontevedra, non? Pasa que, bueno, as circunstancias non nos levaron a tomar decisións acertadas noutros momentos. Eu creo que agora estamos no bo camiño, que o partido está no bo camiño, que o partido tamén está no bo camiño en Madrid e en Galicia, e agora se trata de acertar a facer propostas e acercarnos aos cidadáns e que os cidadáns confíen en que somos a alternativa de esquerdas para o Concello de Pontevedra. Os socialistas elixirán deste modo o novo coordinador o vindeiro xoves 18 de xaneiro.